Segundo, ¿eh? Ahora, vale. Bueno, pois moi boas tardes a todos e a todas. No encontro desta semana sobre temas de relevancia local que vimos tratando dende fai uns meses, vamos a falar das brañas, cunha das persoas que precisamente mellor as coñece como é o compañeiro Carlos Silva, non? Por introducir un pouco o tema, vamos a empezar por falar do que son as brañas, no? Que entendemos como as brañas. As brañas son, para a Sada, un recurso natural de primeira orden, cun potencial, ademais, para convertirse nun recurso de turismo sostível, de turismo de natureza e nun elemento cultural vertebrador da economía local, non? Ten ese potencial. As brañas teñen unha orixe artificial. O humidal é consecuencia, é produto dunha explotación de arxila para a fabricación de tella e de ladrillo que se deu a principios do século pasado, a principios do século XX. Polo tanto, trátase, como digo, dunha zona de humidais de orixe artificial, pero naturalizada. Es dicir, as cubertas feitas como consecuencia da actividade das telleiras foron conformando un ecosistema acuático cunha serie de lagoas de auga doce que propiciou co tempo a colonización natural por un tipo de vegetación moi singular como é a vegetación propia do bosque de ribeira. Este tipo de vegetación destaca pola riqueza e diversidade, así en xeral, e en particular nas brañas de Sada, Malia, a existencia de plantas invasoras na actualidade, como esta erva da pampa, non? Os plumachos que coñecemos e que son tan chamativos a nivel visual. Tamén a nivel faunístico, as brañas de Sada teñen moito interese, albergando aves como o martín pescador ou o falcón peregrino, tan coñecidos, ou outras en perigo de extinción, como a ave coñecida como escridentada, como pode ser a poboación de Rá Verde ou Rá Ibérica, que habitan neste humedal e que dan nome a un barrio colindante como é o barrio de Cantalarrana, non? Precisamente aludindo a ese son tan característico desa zona que ven da poboacións de Rás. Foi precisamente esta riqueza natural a que estou falando de maneira sumarísima a que permitiu a súa declaración provisoria neste momento como ENIL, como espazo natural de interese local, o pasado febreiro de 2020. O inicio deste trámite para esta declaración por parte da Xunta foi aprobado xa pola Corporación Municipal de Sada en outubro do 2015, a iniciativa do concelleiro do Benegado, do compañeiro Lis Becerra, que ademais nos consta que se implicou neste tema como un empeño en certa medida tamén personal. Baixo esta denominación de NIL inclúense ademais das charcas, que quizáis son o elemento máis recoñecible por toda a veciñanza, tamén as antigas telleiras, o arroio, parte do arroio do río Bao e o regato de Fontoira. Esta declaración de NIL ten a súa importancia porque, bueno, o que se procura, o que se pretende con este tipo de medidas é salvagardar un espazo amenazado hoxe en día por o crecemento urbanístico que non sempre respetou a singularidade e a riqueza da flora e da fauna da que estamos a falar. Para a súa declaración definitiva, un paso necesario é a elaboración do plan de conservación e de uso público deste espacio natural. Este plan, bueno, ten que recoller determinados aspectos, determinadas medidas de planificación de cara a garantir a conservación e a recuperación das brañas, así como a súa posta en valor como factor sostible e de desenvolvemento económico e social que pode chegar a ser, se non o é xa, para a Sada. Precisamente en relación a este plan de conservación, a Sociedade Galega de Historia Natural ven traballando xa nas últimas décadas na investigación, na divulgación e na protección deste espazo. Xa no ano 2014, baixo o título de As Brañas, un humidal a protexer, elaboraron unha serie de propostas para a conservación deste espazo que veñen de revisar agora, no propio 2021, de cara a facer a
a este plan de conservación que xa se está a elaborar desde a Reserva da Biosfera. Carlos Silvar, debuxante, pintor, ilustrador, un creador sadense, vinculado desde hai décadas tamén á defensa do patrimonio natural galego, como un dos membros fundadores da Sociedade Galega de Historia Natural, da que precisamente chegou a ser o presidente da delegación da zona das Mariñas. Carlos, ademais, é un gran coñecedor das brañas e, bueno, hoxe temos a sorte de telo aquí disponible para compartir con nós os seus coñecementos e as súas propostas sobre este espazo. Así que, sen máis, pois, cedolle a quenda ao compañeiro Silvar e logo, pois, se queredes intervir ou se tedes algún tipo de cuestión e non a queredes facer chegar, estaremos a vosa disposición. Bueno, pues, buenas tardes a todos. O primeiro, a mellor que, en la que xa fixe unha introducción bastante amplia, ¿no? Quizás incidir na importancia que ten un humedal e, en consecuencia, que importancia ten tamén para a Sada, ¿no? A nivel local. Cando máis ou menos en 2002, 2003, iniciamos, digamos, os primeiros movimentos de cara á protección das brañas, antes foron o motivo da creación da Delegación das Mariñas da Sociedade de Historia Natural aquí, ¿no? Por aqueles anos. Básicamente, bueno, o importante pues, era salvaguardar un espacio que a nivel internacional, bueno, un humedal, ¿no? Que a nivel internacional é o único hábitat que está protegido, ¿no? A través do convenio Ramsar, que o Estado español suscribiu no ano 82, se non lembro. E entonces, bueno, a nos parecíanos vital preservar un espacio tan importante como as brañas pola súa importancia como humedal e pola súa importancia para a propia Sada, ¿no? Ter un lugar así e estar ano tras ano soterrando, facendo recheos, construindo en riba, etcétera, pois é unha auténtica aberración, ¿no? Aberración que non só se fixo aquí, desgraciadamente é un exemplo que, bueno, que se veu facendo en outros moitos puntos de Galicia. Pero, en fin, por sorte, logramos parar esa dinámica, revertila, e hoxe estamos a piques de, por fin, logo de casi 10 anos, que iniciáramos en 2013, fixéramos a primeira proposta xunta para declarar as brañas humedal protegido, que para nós é realmente a figura máis acaída, porque é unha figura de protección máis importante que non depende, que depende directamente da xunta. Pero, bueno, digamos que conformámonos con facer a proposta do ENIL, apoiala por un pouco como xesto de boa vontade de cara a un primeiro paso, un nivel de protección, digamos, ¿no? Porque o ENIL, claro, ten un inconveniente de que depende da vontade do goberno municipal de turno, unha para leválo a cabo e outra para mantelo, ¿no? Si pasan 2 anos sin que no ENIL se faga ningún tipo de actuación ou se abandone a súa xestión, a protección revirte ou pode revertir. En cambio, do humedal protegido xa é máis complicado que se pase, ¿no? Por eso, nos seguimos apostando porque as brañas de Sada nun
futuro máis ou menos inmediato teña de protección máis alta. Méritos ten e non hai ningún impedimento legal para que non sexa así, ¿no? E entonces, pois no noso horizonte mantemos esa ambición, digamos, ¿no? Pero por que é tan importante un humedal, ¿no? Pois basicamente porque son espazos con unha biodiversidade moi grande, ¿no? Funcionan como auténticos viveiros da natureza, ¿no? Logo, tamén teñen unha función moi importante en canto a depuración das augas. Si as brañas non existiran, a praia de Sada daría uns índices de contaminación absolutamente inasumibles de cara ao verán, ¿no? Para o baño, dedicamos. Non só para o baño, sería tamén imposible o tema o mínimo marisqueo que aínda se fai, ¿no? Pero eu lembro que nalgún estudio que se fixera xa hai anos, o 80% da contaminación que chegaría á ría párase nas brañas, ¿no? Contaminación debida aos fallos do saneamento. Porque hai que ter en conta que, bueno, a rede de saneamento de Sada ten moitísimas bombas polo medio da rede, ¿no? Pozos de bombeo, ¿no? E, desgraciadamente, suelen fallar bastante. E cando fallan, pois eso vai a rede fluvial e da rede fluvial, pois acaban nas playas, ¿no? E, bueno, pois temos, por tanto, que aparte de a gran depuradora de Sada, pois ven sendo as brañas, por un lado, ¿no? E logo, pois, cando temos estes fenómenos de enchentes, non? Que asulagan Sada, estes episodios de asulagamentos, de inundacións e tal, pois as brañas fan tamén de esponxa e evitan que o problema sexa aínda máis grave, non? Entonces, estas cuestións, como vedes, pois son xa de suma importancia. Pero, ademais, que se descubriu últimamente, con todo o problema do cambio climático e demais, que os humedais son uns sumidoiros de carbono máis efectivos aínda que os bosques, non? O sea que aínda engadimos un valor máis a importancia destes espacios. E logo, pois, bueno, en canto ás brañas, o sea, digamos, aparte destes efectos interesantes para a nivel xeral, logo ten, pois, os valor en sí local, non? Como reservorios de fauna e flora, como potencial, digamos, explotación a nivel de turismo verde, o sea que diversificaríamos a oferta turística da localidade. E, claro, para isto, evidentemente, temos que poñelo en valor, non? E, precisamente, a declaración de Enil ten a súa importancia para poder facer unhas actuacións aí no espacio de cara a que este propio espacio se poda utilizar neste sentido, ¿no? Entonces, aí que nos xa no seu día
en 2000, as nosas primeiras propostas creo que foron do ano 2006 ou por aí. E fomos actualizando a medida que íbamos coñecendo mellor o espacio e demais, pois fomos actualizando estas medidas. E a primeira que lanzamos un pouco público foron en 2011. E entón vos conto un pouco cal as propostas que lanzamos agora de cara á intervención para o plan, para a elaboración do plan de xestión do ENIL. Vos podo contar un pouco de que van as nosas propostas e logo, pois, bueno, se queredes, pois podemos un pouco comentarlas, non? Ou se queredes afondar en algunha cuestión máis. Entón, basicamente, as propostas, bueno, son as seguintes. Nos o que queremos, basicamente, é que a intervención no espacio sexa o mínimo posible. Ou seja, manter a naturalización no máximo nivel posible. E entonces, o que pretendemos é que as poucas intervencións que se fagan que sexan perimetralmente, non? E serían as seguintes. Basicamente sería facer 2 observatorios de fauna. Un deles estaría ubicado nas inmediacións das instalacións deportivas. Aínda temos que ver exactamente onde, porque a acción máis importante sería revertir os últimos recheos que se efectuaron en 2004 polo goberno de Rodríguez Ares, non? Ou seja, o que neste momento se está utilizando como estacionamentos, xusto no borde da zona urbana, non? Aquí tiñamos un pouco de reservas sobre cal sería a intención do goberno municipal, porque a última idea que tiñamos era que se quería un pouco consolidar isto como zonas de estacionamento, non? Pero, bueno, na última reunión que tuvemos co Concello, a Reserva da Biosfera e as persoas que van a redactar o plan de xestión, pois xa vimos que, bueno, que isto non vai ser así, que parece que coincidimos e entonces se vai revertir estes recheos, vanse revertir a intentar recuperar o que era ese espacio con anterioridade, non? Evidentemente, isto vai levar uns anos porque aí había unha zona importante de bosque xa con, bueno, sobre todo ameneiros, non? Era, digamos, o máis importante da masa. Pero, bueno, vaise tratar de facer unha acción de volver a inundar esa área e, polo menos en parte, e recuperar a zona boscosa, non? Ben, isto é unha das accións máis importantes. O outro que xa exixe, digamos, vai ser o que permita, digamos, o disfrute do cidadán, non? Pois serían os 2 observatorios. Un, o que acabo de mencionar, que estaría nesta área, xa veremos onde se ubicaría. Habería unha senda perimetral que uniría con outro punto a recuperar, que serían as telleiras Brandariz, que evidentemente iso é unha cousa que aínda hai que xestionar, e que nos o que apostamos é porque sexan un museo das telleiras, non?
recuperar neste espacio a memoria do que significaron as telleiras pois na economía e na historia de Sada hasta os anos 70 e algo do século pasado. Entonces, aí esta recuperación, pois, bueno, sería un pouco por en valor facer un pouco de arqueoloxía industrial, non? Que se poda ver que eran as telleiras, como funcionaban, un pouco a tecnoloxía que aí se foi empregando ao longo do tempo e bueno, aparte desto, bueno, ver tamén as ferramentas, os artiluxos que aí se empregaban e demais, non? E despois, ben neste espacio ou ben en algo nun axacente, pois podía ser tamén un centro de interpretación das brañas, non? Donde se expliquen os valores naturais, donde se explique a importancia do humedal e donde se explique, pois, bueno, as especies, o que a cubilla e demais, non? E bueno, próximo a telleira, a esta telleira, nos introduciríamos nas brañas, sería o único punto de acceso ao espacio natural no extremo do espigón que hoxe particularmente utilizan de paseo, se ubicaría un segundo observatorio que ten acceso ás dúas pozas máis importantes, máis amplas, máis extensas, que están no corazón do Emil, non? Entonces, pois, bueno, estas, digamos, serían as intervencións máis importantes. Hai outra que nós tamén propuxemos, que sería a recuperación duns fornos de botella que existen no Tarabelo, aos que se pode acceder polo Camiño das Lixelas, pola zona do Tarabelo e o Camiño das Lixelas. E estes fornos de botella, bueno, hai dous en pé, casi tres, que, bueno, habería que consolidar, habería que intervir aí. Realmente eso sería unha intervención de urxencia porque xa están, digamos, invadidos polas cedras e realmente perigan, non? Cada ano que pasa é unha aposta máis a que caia, non? E entonces, bueno, estes fornos tamén teñen un interés de que foron ou son propiedade de, bueno, realmente ainda non temos claro, pero pertenceron a Alicio Arias de Castro, o pai de Mimina, a muller de Díaz Pardo, non? E entonces, para min, bueno, eu teño a hipótesis que a verdad que tería que comprobar se é certa, de que serviron un pouco de base para a tecnoloxía que se empregou no primeiro momento nas cerámicas do Castro. Porque na cerámica do Castro, no primeiro obradoiro que bueno, donde se iniciou, utilizouse un forno de botella exactamente igual que os de leña, igual que os que se utilizan, que estes que están aquí da telleira do Alicio, non? E entón, para min hai un fío de conductor que é moi fácil que a tecnoloxía viñera de aí, claro, que se adaptara para a cocción de porcelana, o sea, para obter unha temperatura moito máis alta do que se empregaba para
para cocer a tella, os tixolos, non? Pero basicamente a construción do forno e tal, pois é moi fácil que se aira daqui, non? Entón ten ese interés. E, bueno, pois basicamente estas son as intervencións que nos propuxemos e cando se elabore o plan de xestión, pois a ver que se aporta maiores, ou hasta que punto se mantén o que nos propoñemos e demais. Aí o veremos. Bueno, dixeron que iban contar con nós para a elaboración tamén, entón, pois, aí estaremos dispostos a participar en todo momento. E nada máis, non sei se queredes que faga así algunha, ao mellor, que afonde máis sobre os valores naturales e tal, ou entramos así en algún tipo de charla ou de preguntas, como vexades. Bueno, Carlos, moitas gracias pola tua charla. Eu quería facerte ou sinalar dous preguntiños ou dous cuestións nas que me gustaría que expresaras a tua opinión. O primeiro, antes de nada, agradecer a eso, a ti, a Sociedade Galega de Historia Natural, a defensa que estás facendo deste espacio natural. A primeira pregunta que quería poñer en riba da mesa era que, bueno, é un espacio natural que está moi metido nunha zona semiurbana ou periurbana e como ves ti de complicado o feito de poder conservalo e ao mesmo tempo facer un uso recreativo del. Porque eu creo que estando onde está é inevitable que se intente facer un uso recreativo para pasear, para disfrutar da natureza. Entón, como ves ese tema, non? Que me parece conflictivo. E despois outro tema que tamén se me pasou pola cabeza, pero non sei se moi acaído, que, claro, como diste, a zona de aparcamentos actual se agranda, ti vas a facer que reter máis volumen de auga aí, se podría ser un sistema un pouco máis natural de prevención das riadas que hai en Sada, non? Bueno, pois, deixoche aí esas dúas cuestións, a ver. Vale, gracias. Vamos a ver, mira, precisamente un dos valores das brañas é estar onde está. E a principal ameaza é tamén esa. A proba está que Sada medrou a conta das brañas. Ten en conta que Sada está construída, bueno, como o seu nome indica, Sada da Area, está construída sobre dunas e sobre braña. O núcleo, en vez de estar en Sada da Riba ou tirando pauces, foise asentando aí. E foi medrando a costa da praia e a costa do humedal que tiña detrás. De feito, os últimos recheos pois foron a última falcatruada, digamos, que se fixo contra as brañas, porque aínda se pensaba construir máis. E o plan que se elaborara no seu día, nos anos 90 e algo, non recordo a data exactamente, aquel Parque Natural das Brañas do goberno de Rodríguez Ares, non? En realidade, o que pretendía era eliminar máis brañas para construir ou para dotacións, pero claro, o truco cal era? Era facer o plan para poder facer algo aí, poder intervir legalmente aí. E entonces, o que se facía, o mecanismo era, un constructor construía unha urbanización en tal sitio, na que estaba obligado a ceder unha serie de espacio como dotación, non? Para o Concello. Pero en vez de facelo no espacio de urbanización, permutaban, decían, no, ti construyes aí, pero a dotación vai nestes espacios de
E logo a dotación deportiva, o instituto, o tal, todo está construído sobre as grandes. E con graves problemas para eses sitios, ¿no? Porque o instituto está como está, o pabellón deportivo está como está, hubo que facer moitas reparacións, a piscina igual, etcétera, etcétera, ¿no? En fin, que non era o lugar axeitado para facelo, pero se fixo. Bueno, a cuestión é que o perigo é ese, a organización, que, digamos, está conxurado xa, non? E entonces o gran valor é que temos ese espacio aí a pé de rúa, e entonces temos unha aula de natureza a pé de rúa que poderán empregar os centros escolares, e tamén temos un espacio que, como comentabas, tamén se pode utilizar como espacio de lecer para o cidadán, non? E entón, aí o que hai que ver é combinar a protección do entorno, como nos decíamos, co máxima grau de naturalización posible, pero ao mesmo tempo facilitar que o cidadán poda acceder a parte del, a menos conflitiva, digamos, e disfrutar desas zonas. Nos nun primeiro momento tamén, bueno, contemplábamos unha senda perimetral que unía a Telleira Brandariz cos fornos do Tarabelo, pero é bastante complicado, non? E aparte pode levar a problemas de acceso ao espacio dunha maneira un pouco indiscriminada e, bueno, eso na nosa última proposta pois desbotámoslo, non? Pero iso non quere decir que non se faga algún tipo de intervención onde nos propios fornos do Tarabelo nos propoñemos unha especie de parque que podía ser parque botánico con especies autóctonas, pero que ali poder acceder a xente e tamén ser unha zona de esparcimento, non? Co cal, vamos, creo que non habería maior problema por compaxinar as dúas cousas. Ou as tres, para ser exactos. O lecer da cidadanía, que podas acceder ali, coñecelo e tal. A didáctica, porque tamén podes ir ao Museo da Telleira, ao Centro de Recuperación, aos observatorios, e logo o de preservación do espacio natural. Serían as tres funcións, máis a cuarta que ten como humedal que comentei ao principio, non? Depuradora, reserva de biodiversidade, sumidoiro de carbono e evitar as enchentas, as inundacións cando hai episodios de chuvia que se concentra en un pequeno espacio de tempo, non? Para que realmente temos aí unha zona importante, non? Que hai que preservar sí ou sí. E, bueno, non sei, creo que xa te contestei as preguntas, non? Me parece. Sí, sí, desde logo. Non sei se hai así algunha intervención máis ou podemos falar de algunha cuestión. Bueno, nos, por comentar así algún detalle, non? Se me escoitades. Sí. Sí. Bien. Preguntabas algo? Carlos, perdoa, vou con un pouco de non te preocupes. Sí, hai algo de retardo.
bueno, parece que hai algún problema por aí, pero que tal comento algún tema. Hai algunhas intervencións que para nós son de urxencia, que falei un pouco das intervencións, digamos, que favorecen o disfrute do público en xeral, non? Pero hai outras intervencións que van encamiñadas á mellora do humedal, non? Que un pouco serían as seguintes, non? Nós tamén propoñemos o que pasa que ten o problema de que ao ser espacios privados, mentras isto non se consiga que pase a propiedade do Concello, se que en algún momento se consigue, nós o que propoñíamos é interconectar as diferentes pozas, non? Ou lagoas, para favorecer que as correntes, a renovación de agua, basicamente, non? Porque hai un problema precisamente de pobreza de oxígeno. Hai unha zona moi escasa das láminas de agua donde existe oxígeno. O resto, ao mellor son 50 centímetros por aí, non? Entón, evidentemente, iso non favorece que haxa vida no interior dos pozos, non? E no seu momento había bastante riqueza piscícola. Sigue habendo, pero restringida a certas zonas. E entón, o que queríamos era que reconducir correntes de auga, interconectar as lagoas e favorecer a oxigenación, non? E, ademais, se evitaría que se cubrira totalmente de lentella, como acontece agora, non? De lentella e de outra, hai un fieito flotante que tamén cubre moitas veces toda a superficie das lagoas, non? E entón evitaríamos que isto acontecera. E logo outras intervencións van encamiñadas a preservar algúns vexetais interesantes, non? Por exemplo, hai uns pés de Woodbardia radicans, que é un fieito relicto que nada máis que no Concello, que teñamos localizado, existe en Praia Arnela, e logo hai uns pés que temos aquí que son incipientes, é unha colonización, digamos, recente, non? Pero que, dado que na actualidade as Brañas, desde hai 2 anos, está totalmente invadido de xabalín, os camiños hoxe están totalmente enlamazados porque están transitados por eles, non? Pero estos pés de Woodbardia están ameazados polo paso do xabalí. E aparte hai tamén outros fentos que son, o cola de cabalo se coñecen vulgarmente, non? Tamén hai unha área que non é bastante reducida, que a teñen absolutamente pisoteada. E entonces aí queríamos, claro, que se fixera algunha intervención para desviar o paso do xabarín e que non acabara por destruir a poboación que hai. Esas son outras, digamos, accións encamiñadas á millora do humedal ou á preservación dos valores que ten. Logo hai un dos valores, digamos, o que lle dá valor é que no inverno temos aves migrantes, temos anátidas, a cerceta real, ven refuxarse nas brañas. É curioso porque
que non se ven, normalmente non se ven na praia. A praia e as brañas son parte do mismo hábitat, digamos, non? Porque, por exemplo, os lavancos que vemos a centos, hai prácticamente 2000 exemplares por aí. Os que vemos na praia, pola noite veñense refuxiar nas brañas. Pero, curiosamente, a cerceta fai vida ali, non? Prácticamente non sai das brañas. E no inverno, e é unha ave protexida. E entonces isto lle dá importancia ao propio humedal. E xa digo, no inverno pois hai un contingente pois que bueno, as veces que máis contamos aproximábase a 300 exemplares, non? E, bueno, pois é outro dos valores que temos aí. E, bueno, non sei se tedes así algunha pregunta máis que poda responder. Bueno, sendo empezado, Carlos. A única así que se me ocurre claro, tal como estamos na situación de pandemia, a min personalmente apeteceme moito ir ao monte, e entón me estás como metendo o gusaniño de ir a visitalas. Ti crees que se, por exemplo, nos dedicáramos a facer visitas guiadas cando isto acabe da pandemia ou en pequenos grupos, faríamos moito impacto? Sería posible ou teríamos que fazer unha intervención antes de visitar este espacio? Bueno, vamos a ver, primeiro un consello, se non as coñeces non te metas, porque son perigosas. E son perigosas porque a profundidade dos pozos é moita e é desde o punto cero, digamos, desde o borde da auga, o pozo, o sea, se caes aí, vas papar un bon susto, non? E despois hai outra cuestión, que hai algunhas zonas aparentemente transitables que en realidade é un entramado de raíces, sobre todo de iris, que fai plataformas sobre a auga, a veces son, digamos, soportan o peso, pero non quere decir que non teñan polo medio ocos nos que te podes meter, non? Entonces, se non coñeces a zona, é mellor ir acompañado por quen a coñece, non? Logo hai os sitios que antes eran transitables, cando eso se explotaba, eran, bueno, que se chaman machós, eran zonas, uns pasillos de pouco máis dun metro entre pozo e pozo, non? E por aí transitaban para comunicarse entre os diferentes puntos. Hoxe en día eses machós están ocupados prácticamente por arboredos, non? Por ameneiros, carballos e moita silva, non? Normalmente, cando pasan uns meses, hai que volver ali, pero con un machete para facer camiño outra vez, non? A zona que está transitable agora está transitable polo Xabarín, porque vai desde a zona das Lixelas ao centro das lagoas, por onde pasa o río Bao e por aí, e entonces esa zona é transitable. Podes andar, está moi enlamada, hai moita árbore caída e tal, como digo, parece un campo de entrenamento da infantería, non? Porque realmente tes que ir agachándote, saltando troncos e cosas así, non? Pero hai algunha parte que utiliza o Xabarín donde estás moi próximo aos pozos e hai que ter cuidado porque o camiño pasa xusto por unha zona
donde te podes colar, ¿no? E hai que arrimarse moito a banda contraria, a dereita, ¿no? Do camiño. Pero, bueno, dito isto, na zona das Lixelas si é fácil acceder, tendo esta precaución. Aí, por certo, hai un gran baño do Xabarín e aí non ten maior perigo, non? Ainda que hai que salvar un desnivel grande, non? E, bueno, no caso diso, hasta aí podes ir. No outro, xa non é tan aconsellable. E logo, pois, bueno, para facer visita, pódese facer con grupos, de feito, nós témolas feito con algún curso de instituto anos atrás e algún colexio, pero hai que facelo en pequenos grupos e coa precaución, con botas de goma e coa precaución de... Bueno, con botas de goma agora por culpa do Xabarín, ¿no? Porque antes podías te meter con botas normales hasta certo punto, ¿no? E se pode facer eso en pequenos grupos, controlado e con esas precaucións que digo. Non habería problema. De todas maneiras, cando o ENIL este en marcha, o acceso ao interior estaría restringido. Nada máis que se podería pasar pola zona da Telleira Brandariz hasta o observatorio que comentei, o segundo observatorio que estaría no centro, ¿no? Porque é unha zona segura, podes andar por un machón amplo que hai e tal, e por aí non habería maior problema. Non sei se nese momento, no plan de xestión, se contemplarán visitas, digamos, autorizadas polas Lixelas, ou xa en plan, digamos, máis didáctico, máis puntual e máis controlado. Creo que xa contestei todo, me parece, ¿no? Sí, non sei se Laura se lle foi a conexión, entón, se non hai máis preguntas... Bueno, Laura ahora ve, pero a veces está... Claro, ten mala conexión, entón, non sei se alguén máis que, bueno, está observando aí no chat de YouTube, creo que non temos ninguna pregunta, e entón, pues, agradecerte a charla, Carlos, que ojalá isto das brañas vaya para adiante e vayamos facendo que sexa un espacio para conservar a natureza e disfrutar con a xente que vivimos en Sala. E nada máis, agradecerte que nos deres esta charla, vale? Bueno, eu, desde logo, estou convencido de que as brañas, a ver, non van ser a solución a todos os problemas, e menos coa que nos espera despois da pandemia, non? Que vai ser gorda. Pero sí vai axudar a diversificar, pois, a oferta turística de Sada, vai axudar a facer máis atractivo o vivir en Sada, porque vas ter zonas de paseo e de lecer que teñen o seu atractivo, e logo o valor engadido de ter un espacio natural que sirve de aula de natureza para a xente e ten un valor en sí, non? E entonces para os colexios, para tal, tamén van ser importantes. Entón, eu creo que Sada vai gañar moito máis preservando este espacio que urbanizando. Eso o teño super claro, non? E entonces é un valor que temos que seguir aí pondo en valor, vai a redundancia, e temos que seguir pelexando para conseguir o estatus de humedal protegido. Ou copando o goberno con gobernos progresistas de aquí a eternidade para que as bañas sigan pervivindo, porque a ameaza da urbanización sempre vai estar aí. En fin, pois nada, eu encantado, cando querades,
eu ou calquera dos compañeros da sociedade, pois estaremos encantados de participar en calquera cuestión. A todo isto, comentaba contigo ao principio que temos unha exposición sobre o humedal que hai anos, cando estábamos pondo en valor e aínda tiñamos en contra a boa parte da población de Sada, fixéramos unha exposición na Casa de Cultura e tamén elaboráramos un DVD ao respecto. E agora estábamos pensando en relanzalo, en volver a poñelo agora que se está facendo o plan, queríamos relanzar a exposición e facer ao mellor algunha charla, E entonces a ver se logramos conseguir pois ou ben na Casa da Cultura ou ben outro espacio para poder relanzar o tema, O sea que aí o deixo. Vale. Pois nada, pola miña parte. Pues nada. Gracias, Carlos. Encantado de estar aquí. Gracias. Ata outra, entón. Ata logo.